dicir, porque esta persoa eu non lle... Eu que coidaba, e que escoitaba, e que sostía, eu estaba coidando e a persoa nunca me elexía, non? Porque eu tiven persoas na miña vida que me dei conta, e isto é cando dixo eu xa, ou seja, este momento que dis non podo máis, e non vou soster, ou seja, estou pelexando porque me vexan e non me ven, e aí daste conta que nunca me fixeron un oco nas súas vidas. E claro, aí é onde te das conta, non? E incluso é como que se avergonzaban de ti, e ti recibes esa vergonza e síntela como a túa, pero non é túa. E aquí doume un gran consello, doume un meu amigo da alma, Paulo, que me dixo: tes que coller a vergonza que sintes e depositala nas persoas que te magoaron e que non te souberon ver. E eu, isto foi para min un mantra, non? Foi un sai aí e pon a vergonza nesas persoas que che fixeron mal.